Que tenta o sol, que tente o ceo azul, que tente o ser que garda tanta luz, que tes no teu corazón miña terra galega, que cando a alba chega síntome preso do teu esplendor. Quen foi o pintor que abriu co seu pincel toda unha cor verde sobre a tua pel? Quen dibuixou as rías da tua paisaxe? Quen puso na tua liñaxe a vida errante